Para nós, o Partido Popular en Galicia e co o señor Feijó frente pois representa claramente os intereses da oligarquía española e da oligarquía europea. Polo tanto, é e vai seguir sendo un firme defensor de todas as políticas de recortes, de axustes e antisociais que, que se promovan tanto na Unión Europea como por parte do goberno español representa, polo tanto, tamén todo o que ten que ver ca política recentralizadora que se está promovendo desde o, desde o estado e representa o, o antigaleguismo e a colonización do país que tradicionalmente pois promoveu o poder económico e a dereita máis reacionaria no noso no noso país, non? Mantivo en xeral durante estes anos unha actitude de enorme pasividade ante o deterioro que se produxo e que se está a producir en todo o que ten que ver co tecido productivo, co que é a base material do noso país e fundamental para o noso desenvolvemento económico. Non hai máis que ver o que está a pasar eh, co tema de, do sector naval, co tema da pesca, co tema do leite, mesmo que pasou co sector financiero galego, co cascais xarraforros, que tiñan que ser un elemento básico nestes momentos para apoiar precisamente o tecido productivo galego, galego e a reactivación da economía que están deixando pois que caen mans en mans en principio do estado, pero todo indica que máis privadas eh en pouco tempo, non? A a situación durante estes anos chegou a un nivel de deterioro tan grande en todo o que ten que ver a que as condicións laborais e sociais do no noso país que estamos a falar que, segundo datos da EPA do segundo trimestre do 2012, que son os últimos que temos, de 275.900 desempregados e desempregadas en Galiza, é dicir, un 21% da poboación activa, é dicir, 160.000 desempregados máis na era Feijó, non? todo un logro das súas políticas que decía que iba a promover cando fixo campaña, que iba a acabar copar un pouco tempo, é evidente que ou estaba moi mal informado este señor da situación que tiña diante ou é un tremendo ignorante co cual calqueira das dúas cousas ou un mentireiro son calqueira delas son, son tremendas para un gobernante non? polo tanto, como decía, vamos iniciar unha, unha campaña de propaganda de asambleas nas empresas, de actos na rúa que pretendemos rematar inicialmente nunha primeira fase o día 4 o día que se inicia a campaña electoral, iníciase o 4 pola noite, pois non se ese día que debemos rematar esta campaña con manifestacións en todas as comarcas, chamando a ciudadanía a que exprese e rexeite abertamento que son as políticas do Partido Popular e o que foi a política seguidas polo Partido Popular en fin concreto eh, en Galiza e, e a que se posicione claramente a favor de que o 21 de outubro triunfe no noso país pois forzas políticas que estén dispostas, primeiro, a, a enfrentarse claramente con estas políticas antisociais que se promoven desde a Unión Europea e desde o goberno español, E a, a ser sensibles realmente ca, cos intereses da clase traballadora e cos dereitos de Galiza, nun momento ademais, insisto, en que eh, o panorama a nivel de Estado pode ser moi preocupante en canto a esa eh, intento de, de recortar dereitos e recortar competencias nas comunidades autónomas, e, e que oten abertamente por aquelas ocios que estén dispostas a comprometerse co país e que as súas clases traballadoras que nós, lóxicamente, como organización de carácter nacionalista entendemos que deben ser as forzas políticas do, do campo do, do nacionalismo non? Isto está tratado tamén con Comisión Sobreiras e UGT inicialmente, bueno, pois pues non, ven e non ven a necesidade desta movilización porque eles coincidelles eh, máis que nada por eso coincidelles que parece ser que tiñan pensado promover unha manifestacións o día 8 veñen convocadas polas súas federacións da industria a nivel estatal en concreto nas cidades de, de Vigo e nas cidades de, e na cidade de Ferrol chamando para chamar a atención sobre a problemática do sector industrial. Bueno, a nos parece nos uh, moi ben que, que convoquen este tipo de, de actos, nós non vamos a interferir nos actos que eles teñan ou promovan a nivel de Estado, ora entendemos que se debe respetar tamén as dinámicas que temos aquí no noso propio país e máis se metendo en conta que estamos en campaña xa preelectoral e polo tanto nós nós estaríamos dispostos a en aras desa a, mobilizacións conxuntas que iniciamos o día 19 de xullo pois dándolle continuidade a iso, que ademais deuse de continuidade tamén durante o mes de agosto, con actos de diverso tipo, fundamentalmente vinculados á área pública, estaríamos dispostos a sumarnos á convocatoria des, a, do sector industrial, en defensa do sector industrial que les promoven o día 8, pero agardemos que en correspondencia que a nosa atitude eles tamén estes dispostos a convocar conxuntamente con nós a xornada esta do día, do día 4.